O Méndez Núñez, centro ocupacional e residencia para persoas con diversidade funcional, traballa dende hai 3 décadas dende o centro histórico de Pontevedra. O obxectivo da súa actividade é o crecemento persoal e a mellora da calidade de vida dos usuarios do centro. A filosofía desde que se creou, desde que naceu en Pontevedra, na praza de Méndez Núñez, pois é eso, é buscar unha maior calidad de vida para os mozos e mozas que alí acuden, non?, a facer bueno, pois diferentes accións que foron incrementando ao longo destos 30 anos e que merece a pena que sexan coñecidas, non?, polo conxunto da cidadanía. Para celebrar o seu 30 aniversario, para dar a coñecer a súa actividade, ten programados para o 2019 5 eventos. ¿Y cómo pensamos que era una buena manera de celebrarlo? Pues mediante unas actividades que la gente, en las cuales la gente se pueda acercar a nosotros para que nos puedan conocer, aquellos que no nos conocen, que se acerquen y nosotros acercar mediante estas actividades la realidad de las personas con discapacidad. A primeira actividade, unha exhibición de habilidades físicas na Praza da Peregrina prevista para mañá, tivo que ser cancelada por mor do mal tempo e será trasladada a outra data aínda non fixada. A seguinte cita será en marzo, ca participación nas murgas do Entroido. Estamos moi entusiasmados con la actividad que vamos a hacer en marzo porque vamos a participar con un grupo de chicos con discapacidad en las murgas como concursantes. Si no me equivoco, es el primer grupo con discapacidad intelectual, bueno, con discapacidad que se va a presentar en el concurso de las murgas. En abril celebrarase unha xincana accesible e en maio haberá unha representación no Teatro Principal. Esta actividad, la verdad, la hacemos se realiza todos los años, una actividad superimportante porque ahí se desarrolla capacidades de los chicos, capacidades de memoria, de representación, expresión corporal. Es muy importante esta actividad para nosotros, por eso la hacemos todos los años. O calendario de actividades remata en xuño ca peregrinación polo Camiño de Santiago en colaboración ca Asociación Discamino. Es una asociación muy importante que ahora está en auge y está muy, muy, muy metido con el tema de apoyo de la discapacidad. Y esta asociación se encarga principalmente de dar apoyo a todas aquellas personas con diversidad funcional que quieran realizar el Camino de Santiago y que por sí mismos no serían capaces. A xincana e a camiñata están abertas a todas as persoas que queiran participar. No seu momento abrirase un prazo de inscrición.